Presentamos a Rafael Quintía Pereira, que nos vai presentar o seu caderno sobre o entroido de Doade, lembranza dun entroido tradicional de Lalín, que tamén forma parte desta serie de cadernos que ten a saga en colección sobre temas diversos. Este Rafael Quintía, sobradamente coñecido, economista, escritor, documentalista, profesor e, sobre todo, antropólogo, non? Naceu en Vigo, pero é de Salcedo. É antropólogo especialista en patrimonio inmaterial, é autor de 19 monografías, de diversos libros colectivos, un centenar de artigos, ten unha obra bastante importante, extensa. É director de 10 documentais etnográficos e históricos, director e fundador do Anuario Fol de Beleno, Anuario de Antropoloxía e Historia de Galiza, da revista Canxa, revista de fotografía etnográfica, e tamén da revista Saga, revista digital de investigación. É gañador de 5 premios de investigación e ensaio, o Premio de Investigación Xermade na Historia no 2020, Premio Ferro Couselo de Investigación no 2017, Premio Ramón Piñero de Ensaio 2016, Premio Vicente Risco de Ciencias Sociais no 2015 e Premio de Investigación Luís Cuadrado no 2010. É presidente da nosa sociedade, da Saga, e é vicepresidente da Asociación Galega de Antropoloxía. Pois, cando queira, Rafa, presentanos aquí o teu caderno. Gracias. Esos cartéis, ¿no? Sí. Para cambiar los nombres. Los cartéis para cambiar los nombres de los ponentes están ahí. Sí. Bueno, boa tarde. Non sei se vides por escoitarnos a nos ou por ver o convento de Santa Clara, porque seguro que moitos vides polo convento, eso está ben. Sí, saco a mascarilla. Bueno, como xa comentou a compañeira Ana, imagino, cando empezou, e o compañeiro Carlos, todos os anos, con motivo das xornadas de antropoloxía, aproveitamos non só para reflexionar e debatir sobre este gran fenómeno cultural, o que eu denomino a festa ritual máis importante da nosa cultura, sino tamén para presentar precisamente traballos que se foron desenvolvendo ao longo do ano co eixo, co tema principal do entroido. Dentro desta colección de cadernos da Sociedade Antropolóxica Galega que decidimos iniciar hai xa moitos anos e que se inaugurou precisamente cun caderno dedicado ao entroido de Vilaboa, que fixo o compañeiro Anxo Rosales sobre as madamas e os galáns de Cobres. Pois, bueno, aínda que non son monotemáticos sobre o entroido, tendes máis cadernos, un dedicado ás torres arcebispais, á cultura da morte, pero si nos interesa moito ir creando bibliografía respecto do entroido, porque a que hai é relativamente escasa, non? Male a ser, como digo, o rito, a festa, de carácter ritual máis importante do ano, pois non temos a bibliografía que se merece. Hoxe en día, cando falamos de entroido, o primeiro que cando falamos de entroido hai que diferenciar entre entroido e carnaval, non? Carnaval, utilizamos normalmente o termo carnaval para referirnos a versión urbana dos entroidos, que son de carácter sempre rural, ou así naceron, non? Cando falamos do entroido, pola presión dos medios, polo marketing das institucións turísticas, sempre pensamos exclusivamente en Ourense, non? Me parece que o entroido é un fenómeno casi exclusivo de Ourense, algunha zona de Lugo, e pequenas illas, espazos así isolados, na Coruña e en Pontevedra. E hai que dicir que iso non é así. Quizáis sexa máis así agora, pero fundamentalmente ata os anos 50 ou 60 do pasado século, o entroido estaba vivo poderíamos decir, casi en todas as parroquias, en todas as aldeas de Galicia. Si é certo que hoxe en día se conserva moito mellor, con trazos máis arcaizantes, para mí
moi interesantes, sobre todo na zona das montañas de Ourense, entre outros lugares, pero todo entroido ten o seu valor e cada un dentro das similitudes ten as súas particularidades interesantes, non? Así que calquera que faga traballo de campo, non, de forma metódica, aplicando o método etnográfico en calquera parroquia, vai a topar na memoria da xente que ainda está viva hoxe en día precisamente os recordos de como se celebraban estos entroidos hasta os anos, fundamentalmente os anos 60, onde o incremento da emigración, sobre todo a xente nova, que era que mantiña viva a festa. O entroido sempre foi unha cuestión de organización de grupos de mozos e mozas solteiras, moitas veces organizados en confrarías, non? E así se chaman en algúns lugares, non? Esa emigración, ese despoboamento rural, pois fixo que, en consecuencia, desapareceran moitas destas festas. E unha delas é o entroido de Doade. Eu levo uns anos facendo traballo de campo na parroquia de Doade. Hai varios Doades, claro, en Galicia. Eu refiro a unha parroquia de Doade do concello de Lalín. O sea, estamos falando da provincia de Pontevedra. E ali atopeime con cousas moi interesantes, como non podía ser de outro xeito, respecto á celebración tradicional do entroido, non? Daí que sacáramos este caderno, o entroido de Doade, lembranza dun entroido tradicional de Lalín, porque ainda que hoxe en día se celebren desfiles en casi todas as vilas ou en Lalín, os entroidos tradicionais que teñen na contorna son moi interesantes e moitas veces perdéronse hai pouco, existe a posibilidade de recuperación, non? A veces estamos recreando, inventando cousas novas cando tes cousas moi interesantes simplemente levantando un pouco a vista e coñecendo, non? E o entroido tradicional de Doade tiña as componentes propias de todos os entroidos tradicionais, non? Ou algunhas das componentes esenciais destes entroidos. Bueno, antes de nada vou quitar o reloxo para non pasarme de tempo, porque como empece a falar despois xa me lío, entón tampouco se trata de eso. Pero bueno, como vamos ben de tempo, e así vos dou tempo a mirar os retablos e demais, vamos a continuar. O entroido de Doade, como decía, tiña estas características tradicionais e ainda existe xente, 70, 80 anos, que saíron, non? Que saíron de entroido e que nos poden describir como se facía. É moi importante nos procesos de recollida recoller o maior número de información posible, facer unha cousa que nos chamamos triangular a información, porque a veces fanse procesos de recuperación cun só testemunho e sabemos que a memoria da xente é parcial e cada un vive as cousas do seu xeito. Entón, recrear ou intentar recuperar unha festa tradicional con pouca información é perigoso, non? Polo tanto, é importante recoller a maior información posible para contrastar os datos, non? Eu sempre poño un exemplo, facendo un traballo precisamente sobre os entroidos desaparecidos no concello de Xermade, en Lugo. Falei con un veciño e me decía que ali non, que o entroido ali non o celebraba nada, saían dous, nada, moi pouco. E falo co veciño de al lado, a 100 metros, e contoume non só todos os días que saían, sino todos os ritos, como eran as roupas, como eran os nomes dos personaxes, parecían dous mundos totalmente diferentes. Bueno, a memoria tamén obviamente subxectiva e parcial, e había xente que non participaba ou non vivía tanto entroido e foi escocendo datos que son importantes. Neste caso temos moita información sobre este entroido, non? O primeiro que hai que decir é que non en todos os lugares se celebra o entroido no mesmo período de tempo, non? Seguro que escoitades moitas veces nos medios de comunicación que están obsesionados con esa estupidez do triángulo máxico, cando a maior parte dos entroidos están fora dese triángulo máxico. Pero bueno, a eles co seu negocio, non? De Xinzo, Laza e Beric, non? Sempre hai estes tópicos. O entroido máis antigo de Galicia. Unha tontería absoluta, non se pode saber nin cal é o máis antigo, porque isto é un fenómeno cultural complexo, extendido por toda Europa. Isto é como decir, non sei, o San Martiño máis antigo de Galicia ou de Salcedo. Bueno, pois vale. Ou o entroido máis longo. Bueno, en moitos lugares de Galicia o entroido empeza polo San Antón. Polo San Antón, cando é San Antón? Vale, o sea, en xaneiro. Non están nin pendientes da cuaresma, nin cando o mércores de cinza, nin sumar 40 días hacia atrás. Noutros lugares, zonas de Lugo, mídeno polas lúas novas de xaneiro, nin siquiera pola cuaresma. Hai lugares onde xa empezan, xusto acaba o Nadal, e empezan
ainda que no Nadal hai mascaradas de invernía. As mascaradas de invernía empezan no ciclo de defuntos e rematan, a última é a mascarada do Entroido, pero xa empezan en xaneiro, non? Entón, depende de moitos sitios. No caso de Lalín, desta parroquia de Lalín, centrábase fundamentalmente no que consideramos os días gordos, o domingo, o luns e o martes de Entroido, non? Martes gordo, domingo gordo. Gordo fai referencia, gordo en galego e en portugués significa graxa. É o Mardi Gras dos franceses de Luisiana e seguro que cando vedes as películas estas americanas, pois CSI, como se chama, New Orleans, o Mardi Gras é o martes gordo, o martes da grasa, porque é o tempo do porco. O porco é o rei deste período. Imaginade en terras de Lalín, que eso xa é unha cousa totémica. Entón, ele celebra domingo, luns e martes. E en cada día do Entroido ten os seus ritos, non? O rito principal do Entroido, como se repite en toda Europa, é o que chamamos ir correr o Entroido. Ir correr o Entroido é a base. Ir correr o Entroido non é ir desfilar por unha rúa, eso non é correr o Entroido nin Entroido, eso é unha performance. Ir correr o Entroido significa que a comitiva de enmascarados, de oficiantes do rito, percorren as casas da aldea, normalmente sacralizando os límites da comunidade. No caso de que, como sucedía en Doade, de que tiveran boa relación unha aldea da parroquia de Doade con outra, por exemplo, de Soutolongo, que a parroquia de Lao, podían facer visitas entre eles, non? Pero o normal é circunscribirse ao ámbito da túa parroquia, de casa en casa. Despois, obviamente, por unha cuestión de ensayo e error, naquelas casas onde eras peor recibido, pois ao final igual xa non ibas, entón ibas limitándote aos barrios onde eras mellor acollido. Pero a comitiva percorre a comunidade e moitas veces está moi claro que chegan ás fronteiras e das fronteiras non pasan, non? Porque igual que a procesión o día do domingo grande da festa sai, percorre o espazo sagrado do santuario, dá volta ao cruceiro, volve á iglesia resacralizando os límites sagrados do santuario, o mesmo fai o Entroido cos límites tamén da parroquia. Entón, a comitiva vai polas casas. Nesas comitivas hai diferentes roles e diferentes personaxes. Cada un ten un papel diferente. Isto é fundamental. Hoxe en día estamos obsesionados coa recuperación. A xente cando quere facer unha recuperación, bueno, e que máscara había? Todo o mundo quere ter unha máscara espectacular, así impactante visualmente, pues como un felo, un cigarrón ou un boteiro, pero eso non acontecía en todos os lugares. Eso non quere decir que o papel deses oficiantes non fose importante. Había algúns que velaban pola orden, máscaras máis de carácter punitivo, que podían levar paus, que poden levar látigos, o equivalente ás zamarras ou as trallas dos cigarróns e dos peliqueiros. Había uns que normalmente iban de bonito, que adoitan chamarse madamas, damas, galáns, que existen en toda a Península Ibérica e non só aí. No caso de Doade era moi interesante porque a toda a comitiva chamabanlle as madamas, foran de bonito, ou foran de vellos, ou foran de vellas, ou foran de farrapeiros. Eran as madamas, é dicir, o nome da principal, non? Da personaxe máis carismática ou, digamos, máis impactante a nivel visual era que daba nome a toda a comitiva. Iban acompañados de outra xente que iba vestida con roupas bellas, que son estes vellos do Entroido, a veces chamados vellos, chocalleiros, bueno, estas personaxes estrafalarias típicas que te vistes co que atopas pola casa, que normalmente van facendo ruido, balbordo, chegan ás casas, son os que traspasan os límites da propiedade, os que entran na casa, os que rouban os ovos na galiña, cando están facendo cocido quitanlle o lacón e metenlle un zoco ou calquera cousa. Estas bromas, o están facendo filloa, se meten polo medio unha filloa de liño, no? Bueno, os que fan esta escenificación dos ritos de caos previos á nova orden que marca o Entroido, pois eso forman parte da comitiva. As madamas e os galáns non fai eso, normalmente o que fan é bailar coa xente da casa. Entón, neste Entroido atopamos todas estas personaxes, madamas que iban vestidas o típico coas sallas longas, roupas brancas adornadas con fitas de colores, gorros de palla con moitas flores, adornos como vai unha madama. Despois estaban os que iban vestidos con estas roupas bellas e despois estaban os homes vestidos de mulleres, as mulleres vestidas de home, as vellas, os vellos, non? E toda a comitiva facía ese rito normalmente o domingo
e o luns e tamén o martes. Pero o martes ten unhas particularidades interesantes, non? Isto é o que se chama correr o entroido. Dentro desta comitiva tamén estaban presentes máscaras de carácter, digamos, teriantrópico, con elementos de animalidade, podían levar cornos, unhas peles, bueno, evocando tamén, vemos máscaras deste carácter en todos os entroidos, que son diferentes daquelas máscaras específicas, como pode ser o caso do oso, que ten un significado simbólico moi importante en todas as mascaradas de invernía de Europa, ou como pode ser a vaca e o touro, non? Son habituais como máscaras zoomorfas, personaxes deste carácter nos entroidos galegos, o oso, despois bóvidos, que pode ser unha vaca ou pode ser un touro, e équidos, que pode ser unha mula ou pode ser un cabalo. En algún caso incluso hai un cervo, ainda que o cervo é máis habitual en zonas de Europa, igual que algún animal tipo a cigoña, non? Pero aparte destes personaxes claros, destas personaxes, a xente tamén levaba eses atributos que evocan a animalidade, porque unha das características destes oficiantes do entroido é que non só transgreden os límites das propiedades das casas. Decía o gran antropólogo Marcial Gondar que só hai 2 momentos no ano en que se traspasa o umbral da cociña da casa, o Santa Santorum do labrego que é a casa, e era cando hai un enterro, que entón ábrense as portas e a xente circulaba pola casa, e no entroido, gracias precisamente a esta licencia que se permite no entroido. Pois moitos destes personaxes o que lle confire ese carácter de transgresor é o que chamamos o seu aspecto liminal, e iso escenifícase a través da súa vestimenta, combinando elementos de humanidade e de animalidade, elementos de home, elementos de muller, de forma que trascenden os límites, as categorías de xénero e as categorías da humanidade. E ese carácter liminal o que lles permite oficiar este rito. E é interesante que no caso de Doade tamén temos a presencia da máscara da vaca, que moitas veces aparecía, facía acto de presencia nos seráns. O tempo dos seráns empeza os seráns, fiadeiros, como lle querades chamar, según os diferentes lugares de Galicia, empezan no tempo do inverno, empezan a partir de defuntos, fundamentalmente, cando os labores agrarios son mínimos, onde a xente está máis recluída, onde non hai festas patronais, e rematan no entroido. A partir do entroido chega a primavera e xa empezan a socialización fora da casa, e o papel dos seráns e os fiadeiros deixa de ser ese único espazo de socialización da xuventude, de transmisión da cultura oral e incluso de aprendizaxe e ensayo de moitas cuestións que están presentes no entroido, non? Entón, xa nestes fiadeiros adoitaba aparecer esta personaxe da vaca, como é no caso, por exemplo, tamén de Doade. Hai que entender que no entroido tamén é moi importante os bailes de entroido, que se facían pola noite, sobre todo o martes de entroido, que é o último día, acompañado dos ritos de clausura, era moi importante o baile de entroido, non? Xuntanse mozos, mozas, nunha pendella ou se o tempo permite, nun turreiro, e ali bailase, fanse bromas, a xente pode aparecer disfrazada. Unha cousa é ir disfrazada e outra cousa é ir vestidos. Os oficiantes do entroido van vestidos, vale? Cando vexades calquera destes personaxes típicos do entroido, pois non sei, un troteiro, un felo, calquera dos que vexades, non van disfrazados, van vestidos, por favor. Igual que o cura cando oficia a misa non vai disfrazado, vai vestido para oficiar. Pois estos tamén. E despois hai outros que, se ti vas con un traxe de Spiderman e unha litrona na man, pois vas disfrazado. Vale, pero se vas de cigarrón non vas disfrazado, vas vestido. Entón, dentro destas bailes xa aparecían estes personaxes. A vaca, igual que o cabalo, está presente en toda Europa, é moi interesante. Todo o mundo coñece a vaca, bueno, todo o mundo, o que lle interesa o entroido, coñecerá a morena de Laza, a amarela de Maceda. Bueno, hai moitísimas vacas, non? E normalmente unha estrutura de madeira, uns cornos, unha manta por riba, debaixo vai un ou dous homes, a veces vai un e vai sendo guiado por outro, porque non ve, claro, vai debaixo da manta, non ve ben, e outro vai no guiando, para que? Fundamentalmente en vestir as mulleres. Aquí hai uns xogos tamén de componente sexual, está claro. Unha das funcións do entroido tamén era facilitar a socialización de mozos e mozas. Entón, as loitas de sexo, a ritualización do acoso,
de perseguir as rapazas, como fan no norte de Portugal, cardalas con cepillos de cardar e detrás cardalles así no cu e tal, bueno, estas cousas, faldrear como fan os troteiros, levantarle as sallas, eran habituais, non? Entón, as vacas normalmente iban a empitonar directamente as mulleres e faise ese xogo de escapar. Despois aparecen tamén outros días do Entroido nestas representacións que se fan, sobre todo, o martes á tarde, cando os veciños se xuntan no turreiro e acaba co baile. Tamén é importante, xa vou rematando, a presencia do lume, bueno, moitas veces con funcións meramente prácticas, como os fachucos ou fachicos para iluminarse cando van a alumearse entre aldea a aldea, porque non había luz eléctrica, non existían as deputacións todavía, entón a compra de votos non funcionaba así e a xente alumeábase con fachicos de centeo. Pero tamén hai a presencia do lume con carácter ritual relacionado cos ritos ígneos e co carácter tamén esconxurador destas festas. En Doade había tamén esta presencia do lume, da vaca, como vos digo, e nos ritos de clausura o típico moneco de palla. Os monecos de Entroido son moi diversos e moi diferentes. Non é unha lardeira e un lardeiro, que é un meco. Hai monecos que están asociados exclusivamente aos ritos de clausura que se fan o martes pola noite. Hai monecos que teñen un carácter benéfico, algúns incluso de carácter propiciatorio á fertilidade, se lle deixan as parellas que non tiñan fillos durante o ano. Outros representan todo o que se deixa atrás e ten que ser queimado, e outros incluso se utilizan para as loitas de sexo, pois parodiando as mulleres ou parodiando os homes, hai que escondelos, os outros teñen que atopalos, e en moitos lugares pois o martes pola noite que se fai un moneco que pode ir con versos satíricos hacia a parroquia da lao ou a aldea da lao, e hai que deixarlo pola noite. Entón, botan toda a noite loitando, vendo onde lle esconden o meco para devolverlo a outra aldea, porque se amanece o mércores de cinza co meco metido na túa aldea, pápalo todo o ano, e iso é unha ofensa. Entón, en moitos lugares fais ese xogo, non? É unha forma de ritualizar as tensións sociais entre as distintas comunidades veciñas. No caso de Doade, facías o moneco, levábase en procesión, como se fai en moitos sitios, pola aldea, despois prendíaselle lume nese rito de clausura que remata co baile do martes. O último a destacar do Entroido, e agora sí que termino, é a importancia tamén dos ritos de caos que comentou o compañeiro Carlos, apegotes, burros, trangalladas, trasnadas. É dicir, estamos en datas liminais, datas que supoñen o final dun ciclo e o comezo do outro, e sempre que hai unha renovación hai previamente un caos que dá lugar a nova orden, e iso teatralízase, escenifícase a través destes ritos que consisten, como vos explicou Carlos, en facer trasnadas, mover as cousas de sitio, non? Escenificar ese caos que nos asociamos fundamentalmente nesta zona a San Xoán, a noite de San Xoán, San Pedro, pero que noutros lugares de Galicia faise na noite de Funtos, noutros durante o Entroido, como explicou Carlos nas diferentes etapas, e noutros no Nadal. Neste caso, en Doade facíase moito no momento do Entroido. Que facían? Roubarlle o carro ao veciño e deixarlle o outro, quitarlle as cancelas, atrancarlle as portas por fora, cunha corda, pola mañá non podía sair de casa, tapar as chamineas, roubar comida que tiñas pois secando pois o unto ou secando cousas que tes colgada na corte, os garrafóns de aguardente, levarchos. Fijadevos hasta que punto é sofisticada isto que chamamos a cultura tradicional, que ten estrategias para a resolución de conflitos. Cando dous veciños se levaban mal, por exemplo, facían aquí en Doade, roubaban o carro a un e deixaban na casa do outro, de forma que o día seguinte tiñan que ir falar un ao outro para recuperar o carro. Sabemos que cando a xente fala, pois hai máis posibilidades de que os conflitos se solucionen. Por eso, hoxe en día, non queremos que ninguén fale con ninguén, e menos se pensa diferente a nós, porque o que nos interesa é alimentar o conflito. Isto é ironía. Hai algún que non hai algún de Madrid, porque a veces tens que explicar, chamase retranca en galego, pero fora deste contexto hai que explicalo, non? Consideramos que as xornadas son unha prolongación do Entroido e temos esa licencia de facer a sática. Entón, están os ritos de caos e, por suposto, roubarlle, quitarlle unha cabra a unha veciña e atala a campá, estar toda a noite tocando a campá
a cabra, o típico veciño que di a mí non me rouban o carro e durme no carro. Eu teño visto eso en Salcedo, nos íbamos pola noite a roubar cancelas daquela, hasta que despois as cousas degeneraron porque non se entende o sentido dos ritos e degeneraron en vandalismo, non? Como pasa coas festas que degeneran en botellóns, por non saber o que significan as cousas, non? Entón, o home que queda no carro dormindo, o caso claro, e ir moi a modiño, cando está dormindo, atar o carro cun adival e levar o carro co home e deixalo nun río ali metido. Eso, bueno, esas bromas hoxe en día te denuncian, porque al final somos todos pieles finas, non? Había os pieles rojas e agora somos os pieles finas, pero daquela facíanse esas bromas. E o último son os ritos de comensalidade. O Entroido non se entende tamén sin as xuntanzas veciñais, as xuntanzas familiares para comer. Cada día, domingo iban a comer a casa dun, o sábado iban a comer a casa do outro, luns a casa do outro, o domingo, entón, cando as familias eran extendidas, máis amplias, non te chegaban os días do Entroido para comer. Hoxe en día, que todos somos casi un na casa, pois con un día, con media tarde chega para comer, pero antes non era así. E iso servía para reforzar os vínculos do parentesco e os vínculos do tecido social cando se facían os convites de toda a parroquia. Por suposto, o porco era o protagonista e despois as filloas, non? As flores e estes doces. Non me enrollo máis, remato simplemente dicindo eso, non? A importancia que tivo e sigue tendo o Entroido na nosa cultura. O Entroido non é o mundo do caos, o mundo ao revés, non, é unha nova normatividade e ten cousas moi complexas e moi profundas máis alá do aspecto lúdico e festivo que o ten, que é o único que ten, por exemplo, os carnavales, e perderon todo o aspecto incluso de todos estes mecanismos, moitas veces, que chamamos mecanismos niveladores das tensións sociais, non, dos reforzos da trama social do parentesco, incluso perderon en moitos lugares a componente auténticamente sagrada. Por isto este é un marco ideal para falar dunha festa sagrada como é o Entroido en Galicia. Moitas grazas, deixámoslo aquí. Pois brillante a como nos ten afeitos. Imos facer unha paradiña duns minutos para preparar o próximo relatorio e volvemos de seguida. Non fai falta erguerse, un minuto simplemente, porque agora empezan as conferencias e temos que cambiar.